O Goberno alternativo do BNG presenta esta proposición de lei para avanzar nunha legislación máis garantista, máis responsable socialmente e que sirva para apoiar tamén as PEMEs do noso país, o tecido productivo e, en definitiva, para que a compra pública que se fai teña unha repercusión no conxunto da sociedade galega. Trátase de acabar co monopolio das grandes constructoras e suministradoras de servizos con sede en Madrid, que acaparan a obra pública e a prestación de servizos en Galiza e ao tempo garantir o pleno respeto polos dereitos laborais. Inclúe cláusulas de igualdade para incorporar a perspectiva de xénero nos procesos de contratación, cláusulas de carácter ambiental dirixidas a promover a compra pública ambientalmente sostible, tamén cláusulas referidas aos dereitos laborais das traballadoras e dos traballadores, que garantan o cumprimento da normativa laboral, a reserva dunha cuota mínima de postos de traballo para persoas con discapacidade, a subrogación do personal ou, no caso da contratación con terceiros, obrigar igualmente o cumprimento das obrigas laborais. E, finalmente, cláusulas de dereitos lingüísticos que garantan o uso normal e oficial do idioma galego. Pretendemos avanzar na actuación dunha administración pública realmente comprometida coa igualdade nesa necesaria corresponsabilidade social nos contratos, subvencións e convenios públicos.